Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, xoves 17 de outubro, ferida de morte, así está para moitos a industria cinematográfica española, arrastrada pola crise estructural que está a vivir a España, pero tamén por decisións políticas como esa subida do IBE cultural situado nun 21% e que nin siquiera países intervidos como Portugal foron quen de colocar nese teito que, como decíamos, soporta a industria cultural en xeral e a cinematográfica en particular. Propoñémonos hoxe falar de que está pasando co cine español, se efectivamente está nun momento especialmente complicado e se a situación actual pode ser irreversible. Ímolo facer con tres persoas que coñecen moi ben do que pretendemos falar. Eles son Jorge Coira, director de cine, moi boa noite. Hola, boa noite. Miguel Anxo Fernández, crítico de cine, moi boa noite. Hola, boa noite. E Antonio Durán Morris, actor, moi boa noite tamén. Imos ao plato de informativos, ali está Uxía Rodríguez, como sempre, para axudarnos a construir o relato do que imos falar esta noite. Adiante, Uxía. ¿Qué tal, Fernanda? Pues menos espectadores, menos ayudas, menos rodajes y más desempleo. Es la radiografía general de una industria que busca soluciones que no llegan. Como punto de inflexión vamos a poner este momento cuando el gobierno decidió subir el IVA cultural del 8 al 21%. El tipo general del IVA aumentará 3 puntos, del 18 al 21. He reducido a tipo general, discotecas, teatros, circos, servicios funerarios, otros espectáculos, todo esto pasa a el siguiente rango. Desde entonces, desde el 1 de septiembre de 2012, España soporta el tipo impositivo más alto de los países de la zona euro, muy lejos del 5% que tendrá Francia a partir de enero, pero también a años luz del 7% de Alemania, del 10% de Italia o del 13% de Grecia y Portugal. El resultado de esa subida no ha sido otro que hundir todavía más una industria ya de por sí castigada por la crisis. En 2012 la facturación del cine español cayó un 15%, además se destruyeron más del 12% de los empleos directos. Y este año las cosas no han hecho más que empeorar. Cada vez se ruedan menos películas y con menos presupuesto y cada vez va menos gente al cine. En lo que va de 2013, las películas españolas han recaudado 7 millones de euros menos que en el mismo periodo del año anterior. A las salas de cine han dejado de ir 1.400.000 espectadores. Además, se han contabilizado 92 rodajes frente a los 129 del año pasado. Son casi un 30% menos. Y la cuota de mercado por recaudación del cine español se sitúa en estos momentos en el 11,3%. Estamos a la cola de Europa, la francesa, por ejemplo, supera el 40%. Está, eso sí, en el mismo nivel del año pasado por estas fechas, a la espera de lo que pase en el último trimestre. En 2012, la cuota final alcanzó casi un 18%, la mayor de los últimos 27 años, gracias, entre otras cosas, al taquillazo de Lo Imposible. El dato optimista de las malas cifras llega irónicamente desde fuera de nuestras fronteras. Las ventas internacionales de películas españolas crecieron casi un 20% en 2012. El cine español recaudó 150 millones de euros en el mercado extranjero frente a los 110 millones de las salas cinematográficas nacionales. La guerra entre el mundo del cine y el gobierno se ha ido recrudeciendo a lo largo de este último año. El Ejecutivo había hecho oídos sordos a todas las voces que reclaman volver al tipo reducido hasta ayer, cuando el ministro de Cultura, José Ignacio Wert, dejó la puerta abierta a una posible revisión. España en este momento es uno de los países que más grava la cultura. ¿Ha valorado el Gobierno el impacto de la subida del IVA en la crisis de las industrias culturales? La aplicación del tipo general a una serie de manifestaciones culturales que antes tributaban al tipo reducido de IVA obedece únicamente, como su señoría sabe perfectamente, a las exigencias de consolidación fiscal. Por supuesto, el Gobierno las valora, las evalúa, las someterá a revisión en el contexto de una revisión de la fiscalidad que el Gobierno propondrá y que esta Cámara, en su caso, aprobará. Palabras que llegan después del último mazazo del Gobierno a la industria, que llegó en medio de los presupuestos generales del Estado para 2014. La partida dedicada al cine cayó en casi 7 millones de euros, un descenso de más del 12% que se suma al recorte del 22% del año anterior. Se pasa de los 55 millones de 2013 a los 48 previstos para el año que viene. José Ignacio Wert y también Cristóbal Montoro son las dos caras que representan todos esos recortes que sufre la industria cinematográfica. Ayer en el Congreso, Toni Cantó decidió preguntarle al segundo de ellos, que días antes había criticado la calidad de nuestro cine, cuál había sido la última película española que había visto.
¿Cuál es el título de la última película española que ha visto usted en el cine? Gracias. Curiosidades, luego ya las hablamos en el pasillo, si le parece. El ministro no sabe, no contesta, y mientras nosotros esta noche sí hablamos de cine aquí en Vía V. En Vía V y también, como siempre, en Internet. Así que vosotros, los espectadores, si queréis participar de nuestra tertulia, solo tenéis que escribir almohadilla Cine Vía V, es la etiqueta que hemos creado en Twitter para esta primera parte del programa. Así que si no tenéis cuenta de Twitter, ya sabéis que como cada noche podéis entrar en Facebook o mandarnos un email a viav@vtelevisión.es. Queremos vuestros comentarios, vuestras opiniones, y ya sabéis que las publicaremos en directo durante la tertulia. Fernanda. Gracias, Marina, gracias, Uxía. Habilidoso Toni Cantó. Cal foi a última película española que veu Miguel Ángel Fernández? Pois eu vin a das Bruxas de Zagarramundi. Da Iglesia, e tamén a Gran Familia, son as dúas últimas que vi, sí. Por aquí? La Gran Familia Española. Morris? As Bruxas e Caníbal. Bueno, pregunta do millón. Está ferido de morte a industria cinematográfica española, como algúns apuntan, ou é unha crise máis nesa crise continua que parece que vive o sector? Bueno, eu creo que, obviamente, hai unha cousa que está clara, non? A crise económica pasa factura a todo, non? Entón, eu entendo que tamén ten que pasar, que por desgracia pasa factura tamén a industria do cine español. O que pasa é que eu creo que os problemas da industria do cine español son tamén de outro tipo, estruturais, arrastranse moito atrás. Por exemplo, o tema da piratería. Sí, da piratería temos que falar tamén, efectivamente. O tema de como está, por exemplo, o parque de exhibición, o mal repartida que está, e claro, está, por exemplo, o tema do IBE. Eu estou falando ahora mesmo desde o punto de vista do consumo. Supoño que Jorge, pois, ou Morris podría falar máis do punto de vista da produción, pero eu son optimista. Eu, sinceramente, a pesar do que diga Montoro, que, bueno, para mí Montoro, neste caso, é un home pintoresco, non? Unha cousa como era no seu momento Mourinho no Madrid, é dicir, dá un titular cada semana, é un extraordinario para os medios. Para desviar a atención, moitas veces, teño a sensación. Eu non lle daría máis importancia a eso, pero sí é verdade, que hai momentos, agora está en risco, hai problemas. Miguel Anxo fala, bueno, como crítico, como da parte de consumo de cine, digamos, Morris, ti, bueno, en todos os anos que levas traballando como actor, traballando ben e con moito traballo, é distinta esta época, notas que empeza a haber huecos complicados? Sí, é distinto, son un actor que, bueno, non me podo queixar porque fixen e aínda fago moita televisión, pero a crise se ve e o vexo continuamente nos compañeiros, é dicir, a xente se está dedicando un pouco a outras cousas, e eu creo que o peor de todo isto é que no mundo cultural, no teatro, no cine, concretamente estamos falando do cine, se está volvendo un pouco a aquel concepto de que o futuro non existe e se vai actuar, se vai dedicar a isto por afición, e a xente terá que ter... Desprofesionalizar. Exactamente, terá que ter o seu oficio, como cando eu empecé fai moitos anos. Eu creo, sí que está ferida de morte, pero eu creo que hai cousas que non se poden tolerar, é dicir, bueno, Marxen non son un gran analista de datos macroeconómicos, pero que non se pode ter esa agresividade nun momento como este cun sector débil como o noso, non? É dicir, este señor xa empezou fai tempo dicindo que se os actores non pagábamos impostos, en este momento ese gran titular que daba é que o problema non é o IVA, que é a calidade do cine español. Bueno, estas palabras non ministro. Imos lembrar enseguida esas palabras de Cristóbal Montoro, no que efectivamente, bueno, relacionaba os problemas que poda ter en taquilla o cine español ca baixa calidade das películas que se fan en España. Pero, Jorge, por completar un pouco esta primeira ronda, son distintos estes tempos? Sí, radicalmente sí, eu diría, eu levo como 20 anos nesto e non se viviu nada parecido. A min cústame creer ata que non morra, non quero pensar que está ferido de morte. Quero dicir, ter aberta esa... Porque máis creo sinceramente que no momento en que se decida que tire para arriba, é fácil, non é tan complicado facer que tire para arriba. O que pasa é que sí que é certo que os pasos que se van dando empezan a ser moi perigosos. É dicir, o cine leva, desde o inicio da crise económica, vivindo, eu creo que o mesmo que vive todo o país, que un desmoronamento continuo que provoca moitísimas tragedias individuais, pero o sistema vaise mantendo, non se desmorona completo, non acaba de caer. O cine está neso, moitísima xente está deixando esta profesión porque non pode traballar, está caendo todo, pero mantense
pero non se derrumba. Pero tedes a sensación de que cara fora, de cara á opinión pública, incluso nun momento tan terrible como este, con cifras de pobreza absolutamente impresentables e de paro tamén, que moita xente poda seguir tendo a sensación de que este é un oficio, entendedeme ben, de titiriteiros, que non é unha cousa así, que non é unha industria, digamos, que non hai xente que vive desto. Sí, a ver, pero eso, decir, eu teño a sensación de que a opinión pública é algo moi complexo, quero decir, eu creo que pasa ao mesmo tempo o de, eu lembro desde pequeno, oír falar das españoladas, que é un término que logo xa morreu, pero estaba aí xa desde pequeno, entón hai un sector da poboación que sempre odiou o propio cine, pero logo de repente películas que probablemente se fosen de outro país a nivel de calidade, se tivesen unha calidade en outro país non as viría ninguén aquí, pero como son nosas, vense máis. Creo que conviven esas dúas cousas. Decíamos o que está proxectando o actual goberno en relación co cine con esas sistemáticas declaracións de Cristóbal Montoro que parecen deixar claro que o do cine non é unha cousa que lle interesa especialmente, porque tamén queda claro que a pregunta de Toni Cantó directamente non a contestou porque probablemente non tiña nada que contestar. A última película que vira española sabe Dios cal podía ser. Imos lembrar un pouco o que aconteceu, porque hai unha pequena discrepancia que últimamente é bastante evidente entre o ministro de Facenda, o responsable das contas públicas, e o ministro de Cultura, a quen finalmente o mundo do cine está responsabilizando dese IBE cultural do que tamén quero falar. Lembramos primeiro esas declaracións de Cristóbal Montoro nunha emisora de radio. El cine no tienen que ver solo con las subvenciones. Tienen que ver también con la calidad de las películas que se hacen, con la comercialización de las películas que se hace, a mantener como país actividades subvencionadas directamente como presupuestos, porque son actividades cuyo contraste final tiene que ser con el público. Bueno, depende da calidade das películas, parece que dun xeito absolutamente claro, decía que hai un problema da oferta, do tipo de cine que se poda estar facendo en España. Poucas horas despois, poucos días despois destas declaracións, asistíamos a unha representación no Congreso dos Deputados entre os dous ministros implicados. Falo do ministro de Facenda e do ministro de Cultura, que parece que tiña un certo interés en que a opinión pública, a través dos xornalistas, visualizaran que hai un pequeno desencontro entre os dous. Ímolo lembrar. Tenemos un tema que va más allá de lo que nos guste y lo que no nos gusta el cine y que creo que es de interés. Exacto. El ministro lo va a explicar. Sí, vamos a atender pronto las obligaciones pendientes de pago del fondo, precisamente para el cine, para la industria del cine, que tiene pendientes el cobro de deudas desde el año 2011 y parte del 2012, y por tanto vamos a hacer que la industria del cine cobre cuanto antes lo pendiente, y de esa manera pues también favorecemos la producción de películas españolas, del cine español, puesto que al liberarles de esa carga también ellos pueden acudir a la financiación ordinaria de bancos y por tanto pueden promover esa actividad. Que se va a regularizar una situación que por la insuficiencia presupuestaria que, como todos ustedes saben, se ha producido en los años anteriores, pero que reflejaba una obligación pendiente de pago, como son obligaciones pendientes de pago, otras que se han atendido pues con el Fondo de Liquidez Autonómica o con el Fondo de Proveedores, y en ese sentido vamos a dar un paso, entendemos que muy importante, en la regularización económica e industrial del cine español, que es lo que interesa. Muchas gracias. Muchas gracias. Un certo papel de pólibo e de polimalo, Bert intentando ser o pólibo, un papel que parece que quiso rematar nunha recente entrevista que lle concedía a unha cadena de televisión nacional, neste caso Telecinco. Obviamente, cuando uno se encarga de una cartera, pues uno intenta defender, si me permiten la expresión, a su clientela. Y por tanto, yo desde luego es evidente que no lo hubiera propuesto. Contestaba deste xeito a pregunta de si estaba de acordo co IBE do 21%, que é certo que está moi presente nas reivindicacións do sector, non solamente do cine, sino de todo o mundo da cultura, que Miguel Anxo, realmente que supuxo este incremento do IBE tan brutal? Bueno, pois o que supuxo foi unha caída de espectadores, é un impacto psicolóxico. É dicir, de repente, unha entrada que máis ou menos, bueno, pois pasa a ter 80 céntimos máis, casi €1 máis. En fin, estou asesanando un pouco, pero faite unha idea, non? E entón eso retrae, non? É dicir, está claro que é un sinsentido, me dá a sensación de que esa medida tomouse sin pensala, non? Pero eu, Fernanda, apuntaríache un detalle que ao final creo que esta xente está sendo víctima de algo que ocorría de anos atrás.
Ti sabes que hai mediáticamente unha prensa moi determinada de Madrid e se lle está pasando factura ao cine español desde hai uns anos atrás. Por identificación ideolóxica, evidentemente, cando o cine español tomou moita partida, cando foi con a guerra e todo aquilo, despois hubo determinados grupos mediáticos que arremetían sistemáticamente contra o cine español, asentando a idea de que o cine español non é bo. E non é certo, é dicir, no cine español pode haber cine máis interesante, menos interesante, como hai en Alemania, como hai en Francia, como hai en Italia, como hai nos Estados Unidos, está clarísimo. Pero se asentou isto e eu creo que ahora mesmo estamos a remolque un pouco desa idea, me dá esa sensación. Non sei se a compartides, que poda haber unha identificación do gremio con determinadas opcións políticas, Morris. Sí, eu sei positivamente que o deterioro coa dereita un pouco a partir daquel no da guerra e daquel certamen dos Goya, pois foi ano a ano crecendo, non? Que non ten sentido que, vamos, sobre todo por parte de políticos, terían que falar de industrias culturais, é dicir, que non se pode empregar continuamente ese vocabulario para atacar a un sector e decir, non, os sectores subvencionados, é dicir, bueno, axudas a inversión en todas as industrias existen, e esta é unha máis que paga os seus impostos, que devolve con creces o que se invirte. O que sí está claro é que eles queren crear un estigma sobre o noso sector e o están conseguindo nese sentido. Despois que un 21% no IBE non quere dicir simplemente que se pague esa entrada, que todo é moito máis caro, que facer unha película é moito máis caro, facer un espectáculo é moito máis caro. Efectivamente, non solamente repercute no precio da entrada, sino... Claro, iso é o que eles non contan. E ademais o cine español sí que ten calidade, e as últimas que fun ver realmente creo que goza de boa saúde, pero é que ademais o que se gravaba antes en 4 meses, agora por las eficiencias económicas se grava en 3, e se lle exixe que ainda teña máis calidade, e os bancos, se un que ten un autónomo e ten unha empresa vai a pedir que lle desconten unha subvención, unha axuda que lle van a dar, moito menos para unha película, xa se ríen na tua cara. Entón, que levante hoxe en día proxectos culturais é un fenómeno, e o que non é de recibo é que a nivel político se este atacando eso desta maneira, aparte de que o cine español forma parte deso que eles tanto defenden e co que eu non me meto, que a marca España, non? E que a realidade cultural deste Estado, do Estado español, é unha realidade moi rica, porque é unha realidade pluricultural que é o que temos que explotar e aproveitar. Por retrucar o ministro, Jorge, faise bo cine en España? A ver, eu sinceramente, isto de dubidar da calidade do cine español en xeral... Polo xeito de ser español, é unha barbaridade, quero dicir, é unha barbaridade. E claramente demostra directamente descoñecemento, puro e duro, quero dicir, o que non significa, eu non creo que sexa especialmente bo o cine que se fai en España, pero... porque hai películas horribles, películas medias e películas boas, pero realmente, se controlas mínimamente o panorama internacional, ves, ostras, que está na parte de arriba, na de táboa, sen dúbida está entre os 5 ou 6 países cunha cinematografía máis interesante, xunto cos Estados Unidos, Francia, a India dunha forma máis tola, os países de Corea, pero está aí, está na primeira división en canto a calidade, e sen dúbida iso é internacionalmente recoñecido, o sea, que en opinión ao contrario, que non coñezo a ninguén que opine o contrario desde o coñecemento, sinceramente non o coñezo. Compite en igualdade de condicións co gran cine comercial que o cine norteamericano, estadounidense, Miguel Anxo, e por qué? A ver se somos quen de explicar aos espectadores que pasa, porque unha película española non pode competir en igualdade de condicións, aínda que sexa moito millor dende o punto de vista cinematográfico que unha película yanqui. A explicación, iba a dicir, lóxica non é, evidentemente, o sector de exhibición está moi controlado polas multinacionais, non? Entón, claro, o control que fai as multinacionais sobre a exhibición implica, para que te fagas unha idea, por exemplo, un circuito potente neste momento, os 2-3 mellores circuitos que hai en España, Cinesa, a Abaco, algún máis, pois xa teñen programado, por exemplo, o Nadal de 2014, é dicir, e incluso o verán de 2014 xa saben que, o sea, 2015 incluso, xa teñen previsións, de maneira que unha película española que queira abrirse, oco aí, non pode. E pois claro, é comprensible tamén, porque desde o punto de vista empresarial,
un exhibidor é un señor, non é un ONG, é un señor que ten un negocio. Que ten que ganar cartos, claro, pero sería rentable, o sea, sería rentable rachar eso? No, evidentemente hai unha cousa que está clara, hai películas españolas, ponemos o caso de Lo Imposible, pero ahora mesmo a mesma de Ales de la Iglesia, que está zumbando, a gran familia española está zumbando, se lle das tempo e coa promoción que están tendo detrás, pois ao mellor, por suposto, foi un papel dignísimo. Se tú colles as películas de maior recaudación cada ano en España, as 2, 3 primeiras, Tadeo Jones ano pasado, tamén rompeu, é dicir, petou con relación a calquera película americana. Pero casi todas coinciden que teñen unha estupenda promoción detrás, non? Por suposto, como cine americano. Claro. Eso é a chave para mí. Sí, a sensación é que hai como un certo desequilibrio aí, quero dicir, non ten sentido soñar con que de repente o cine español, o España é un país pequeno comparado cos Estados Unidos, no sentido que se poña a par por riba, quer dizer, non vai pasar nunha España, non pasa en Francia, non pasa en ningún lado, pero sí que é certo que debería máis sentido que houvese unha porcentaxe rondando o 40%, o 30 e pico, 40% para o cine español. Eso sería máis sensato. O que pasa aquí é un pouco raro, que decir, e ten que ver desde cuestións históricas, de que pasou despois da Segunda Guerra Mundial, despois da Guerra Civil en España, como desde os Estados Unidos se montou un sistema internacional de exhibición que ningún outro país do mundo conseguiu facer. Jorge, hai un dato tamén objetivo, que o cine español non pasa do 10% sempre o apoio do público, ves que rara vez supera ese teito, 10 ou 12 ou 13, que é sorprendente. Os franceses, claro, os franceses están no 30, tío. Claro, falas de Francia, sempre se pon como exemplo Francia, porque supoño que se nos vamos a outros países do noso entorno, a situación mellor é igual de mala que en España, pero Francia sí que é un referente. Que políticas está facendo o Estado francés para proteger a súa cinematografía? Evidentemente, apoian a seu cine a morte, eso sin dúbida, porque é moi claro, está moi relacionado coa identidade do país, está clarísimo. É dicir, ti pensa que foi Jack Lang, no ano 84, os acordos do GATT, foi o que loitou para que os americanos non se apoderaran tamén desto. Tendo en conta que os americanos non teñen Ministerio de Cultura, non teñen secretarías, eles entretemento, para non ser cultura. E entón, claro, que ocorre? Pois os franceses tamén hai unha cousa, os franceses son moi seus, e apoian o seu. E van ao cine, e ven as súas películas francesas. Nós tamén temos un prurito, a veces... No, bueno, decías que o de españolada, non? Pero incluso apoian o cine europeo. Claro, pois por exemplo. Pero Francia probablemente é o país onde máis cariño hai polo cine español, ou polo menos eu creo que todos os que vamos por ali a vez, por temas profesionais, de repente, nótalo moi claramente, o cariño brutal que hai cara ao cine español. E é motor do cine europeo en todos os sentidos. Eu creo que aí hai un problema evidente, é dicir, aquí non é que haxa cariño, que aquí hai un ataque sistemático. Entón é moi difícil. Eu creo que tamén moita xente quere o cine español. Sí, digo a nivel institucional. Digo a nivel institucional, que decir que o que significa protección noutros países aquí significa ataque, que estamos pasando do branco ao negro. E nun momento como este, decir, o problema xa non é simplemente que falemos da calidade, que a xente non vai ao cine. Eu fun ver Gravity, si fun a primeira hora da tarde, pero había menos xente que cando fun a ver Caníbal. Tamén era certo que fun aos 5 e estaste solo no cine, pero nun momento como este a xente deixou de ir ao cine e que as salas pecharon e que se a eso lle unimos unha mala política deles co sector, entón sí que podemos falar de que se está ferindo de morte ao sector. O consumo de cine, o ideal é velo nunha sala de cine, pero nestes momentos hai máis opcións, que pode equipararse un pouco que está acontecendo cos xornais tamén, que a forma de consumir información mudou, a forma de consumir cine tamén mudou. Vamos falar enseguida deso, de si se está organizando dun xeito adecuado, porque en Estados Unidos hai posibilidades, por exemplo, de ver na túa casa un catálogo de películas de xeito legal, que aquí de momento non hai forma de facelo, de algún xeito isto está condicionando tamén e provocando que a xente recurra á piratería dun xeito máis ou menos sistemático. Pero para que fagamos unha pequena lembranza de grandes aportacións da cinematografía española, falamos da máis comercial, poderíamos entrar en aportacións máis intelectuais, pero falamos de aportacións comerciais. Imos facer unha pequena lembranza histórica de grandes títulos que seguro que están na mente de todos e que, como decíamos, foron auténticos petardazos por motivos diferentes. Marina Quevegato, contanos. Pues nada, que vamos a empezar por el principio, cuando los técnicos de Lumière llegan a España en mayo de 1896, pocos meses después de presentarse en París. Pero fue en los años 20 cuando el cine empieza a ganar protagonismo en nuestra sociedad. En 1928, Luis Buñuel roda El perro andaluz. En esa época aparece el cine sonoro y la industria española se tiene que adaptar. Pasamos por la guerra civil, por el inicio de la dictadura y en los años 50 surge el regeneracionismo crítico. Una pareja de bueyes
y un camión. Pues no eres tú nadie pidiendo, no quiere más. Películas que expresan de forma camuflada una crítica a la realidad. Uno de los grandes directores de ese movimiento fue Berlanga y, por ejemplo, su Bienvenido, Mr. Marshall. Claro que Rafael llega tarde a todo, incluso al sueño. Vamos, eso es. ¡Suelta! Déjalos que tequen. Eso es bueno. En el 61, Buñuel recibe la Palma de Oro en el Festival de Cannes por Viridiana, una película que fue prohibida por el Vaticano. ¿Cómo le han puesto, señor Requiel? Casi inyecciones. Y Berlanga empieza a tener problemas con las autoridades de la época y es ahí cuando estrena su obra maestra, El Verdugo, el alegato contra la pena de muerte contado en clave de humor negro. ¿Por qué no puede esperar? ¿Por qué? Sigue existiendo censura y la crítica tiene que hacerse de manera metafórica. Ahí surgen las películas de Víctor Erice, El Sur, o El espíritu de la colmena, que trata del impacto psicológico que ha causado la guerra civil en la sociedad española. ¿Todavía te acuerdas? Claro. También tuvo problemas con la censura. José Luis Borao, su película Furtivos, tuvo un gran éxito de público, una pieza sobre el miedo y las libertades. Ya estamos en 1981, cuando José Luis García ganó el primer Oscar español con Volvemos a empezar. Pancho le han echado algo. ¿Qué tiene este gazpacho? Tomate, pepino, pimiento, cebolla, una puntita de ajo. En 1988, aceite, sal, Almodóvar dirige Mujeres al borde de un ataque de nervios y a partir de ahí conquista los mercados internacionales. Gana un Oscar con Todo sobre mi madre y también mejor guión original con Hable con ella. ¿Coleccionas armas? No te acerques. Ponte por ahí. No quisiera herir a los chicos. En un país de fábula vivía mi hijo artista que en una flauta mágica tenía... Ya estamos en 1992 cuando Fernando Trueba conquista Hollywood con su Belle Époque. Dormían comas y árboles por falta de un hogar. Es también en estos años que Alex de la Iglesia aparece en escena para enseñarnos que aquí en España es posible hacer otro tipo de cine. La revolución empieza con El Día de la Bestia. Sus conciencias. En el año 2005 nuestro país consigue otro Oscar a Mejor Película Extranjera. Es con Mar Adentro de Alejandro Amenábar. Es la historia del gallego Ramón Sampedro y su lucha por terminar con su vida. Me había obligado a hacerlo a escondidas, como un criminal. Deben ustedes saber que el proceso que conducirá a mi muerte fue escrupulosamente dividido en pequeñas acciones que no constituyen... Y el año pasado el cine español volvió a los titulares. Lo imposible entró para la historia al convertirse en la película española más taquillera de todos los tiempos. Solo un pequeño repaso, Fernanda, de algunas de estas películas que han hecho historia en el cine español. Efectivamente, solo un pequeño repaso. Morris, ¿cal sería para ti a época dourada do cine español? A época máis interesante para ti? Bueno, quizá iso no momento aquel que despertou Almodóvar e que empezou Mujeres al borde, desde logo Berlanga é indiscutible, pero máis non recordo, pero aquel momento o recordo con moito interés. Miguel? Bueno, eu teño, claro, a mí me pode un pouco a visión de historiador, non? Eu creo que a mellor época que tuvo o cine español foi desde a mitad dos anos 50 a primeira mitad dos 60, a etapa do novo cine español. Aí houve un momento e logo engancharía con esa outra etapa. Os 80. Jorge, para ti?
E mellor pareceme difícil, porque realmente, claro, que entre ese momento dos 50, o momento que dice Morris dos 70, e logo o momento de Alex de la Iglesia de finais dos 90, esa revolución de Airbag, de veña, podemos facer outro tipo de cine, de repente saen directores novos, interesantísimos, e pegan un salto de calidade moi claro. Son tres momentos moi diferentes e non sei cal deles é complementarios, probablemente o consecuencia un dos outros. Bueno, falábamos do papel que ten que xogar o diñeiro público nas subvencións de películas en xeral da industria cinematográfica. Miguel, cal ten que ser ese papel? Porque hai moita xente que cuestiona isto, de si está ben que a Xunta de Galicia, por exemplo, neste caso do noso país, ten que subvencionar as películas. Sí, bueno, eu teño unha cousa moi clara, non? A cultura temos que protexela, por tanto, o cine forma parte da oferta cultural e, por tanto, hai que protexela. Se subvencionamos as eléctricas, non vexo, porque ten que haber reparos en subvencionar ao cine ou a industria cultural, eso teño moi claro. É dicir, se queremos combatir o enemigo norteamericano, digo, o enemigo, entre aspas, non como tópico, pois evidentemente nós temos que protexer a industria cultural, por tanto, as subvencións son imprescindibles, e cantas máis mellor. Ahora, que teñan que estar controladas, que haxa que repartir esas subvencións, por que se dá só a produción e non se dan a exhibición, por exemplo, e a difusión? Por que nos esquecemos deso? Sempre estamos pedindo pasta para producir, pero logo nos esquecemos da difusión e da exhibición. Pois habrá que empezar a pensar tamén neso. Jorge, houve unha boa política de subvención pública do sector? Eu creo que profundísimamente mellorable, moi mellorable. Pero coa pregunta de se debe haber diñeiro ou non, realmente creo que a pregunta é o de se queremos como país que haxa cine ou que non haxa, quero dicir, pero como que haxa cine ou que haxa agricultura ou que haxa industria de coches, quero dicir, calquera industria que se quere que existe nun país necesita apoio público, calquera. De feito, a mí reconozco que hai algo contra que me rebelo que está moi apegada a palabra subvención co cine. Que alucinante. Sí, absolutamente identificada, tes toda a razón. Pero é moi alucinante, porque incluso creo que moita xente do cine acabamos algún momento crendo de alguna forma, ostras, pois entra moito diñeiro público ou algo así, pero que logo, claro, ves os datos, eso ainda sai outro día, o listado das 50 empresas máis subvencionadas de España, non había nin a primeira, entre as 50 non había ningunha relacionada nin de lonxe co cine. É dicir, o diñeiro público que vai a cine é nada, é unha parte mínima comparado con moitísimas outras industrias. É dicir, hoxe viña no coche e dicían que agora para o próximo plan PIBE dos coches, sí. Que van para os últimos 3 meses do ano, para os últimos 3 meses do ano vai moito máis diñeiro só para esa parte que para todo o cine no total do ano. É dicir, 70 millóns de euros. 70 millóns de euros. Acaban de facer unha pequena... Unha pequena ampliación do presuposto que teñen. E parece estupendo que o fagan, porque de repente se xera traballo, está moi ben, pero non ten sentido que haxa un grandísimo problema, porque se dan 50 millóns de euros a cine español, cando de repente se pode prorrogar con esa facilidade. Sí, ese sistema de subvencións ao cine, por exemplo, ten unha crítica clarísima por parte de moita xente, ou por parte incluso de algúns deses medios de comunicación que antes mencionabades, que ten que ver cos resultados. A pregunta de é xusto subvencionar unha película que finalmente é vista por 30 espectadores? Bueno, eu creo que eso non se sabe de antemano, entón, quen vai poñer ese listón, quen vai decir, no, que esta sí vai ser un éxito e entón a esta sí lle podemos dar. Sempre que existe unha axuda pública, existe e vai existir a discusión de como debe ser esa axuda pública. Isto non ocurre porque estamos falando do cine, vai ocurrir con todo, non? Coas aerolíneas, cos periódicos, con todo, non? Pero efectivamente ti non podes poñer unhas cláusulas de decir, bueno, comercialmente este tipo de películas sí lle vamos a dar unha axuda porque este sí, é dicir, bueno, tamén tes un pouco que protexer culturalmente a un país que haxa unha variedade, etcétera, etcétera, non? Eu creo que eso outro é totalmente imposible, pero eso non quere decir que este... É que non sei, non quere que este subvencionado. Non falamos de recortes nin nada, que aquí nesta mesa non estamos falando. Non, pero quero dicir, pero eu teño a sensación de que sí que moita xente pensa que o cine español existe porque hai unha subvención detrás. O mundo cultural existe por eso, senón é que sería imposible. Eu creo que ten que salir dese debate, é dicir, se a película ten calidad, por exemplo, vamos a ver, eu agora un exemplo, mirándote a ti, unha película Somos Gente Honrada, unha película que se estreou coproducida por Vaca, que se estreou aí
hai poucas semanas, apenas estivo en cartel e para min é unha película notabilísima. Entón, esa película vai a manterse, neste caso, na produción audiovisual galega durante anos. Non importa que teña fracasado aí, é unha película nosa. Entonces eu creo que hai que sacar ese debate de aí. Pasa que desvirtúase. Que retorno produce esa subvención? Ese debate está moi viciado, porque entón estou de acordo en que entendemos por retorno moitas veces tamén, o retorno económico nada máis ou hai outro tipo de retornos. Claro, hai un servicio cultural a sociedade. Publicaban outro día en El Economista outro dato moi simpático con isto, que era o de que neste momento a industria visual está subvencionando máis o Estado que o Estado a industria visual. Quer dicir, vai máis diñeiro de volta cara ao Estado que do que sae do Estado, agora mesmo. E casualmente aí se veían esas cifras que salían, que son cifras reales, que as ventas internacionales é o que está aumentando. É dicir, eso se aplicamos noutro sector, en palabras dos que nos están gobernando serían, señores, isto imos por un camiño formidable, porque este é o camiño do futuro e isto está dando estes réditos. O que pasa é que aquí non se quere ver eso. Claro, pero pode haber no fondo a sensación de que o cine é unha especie de luxo neste momento de crise, que, bueno, é que entra dentro do prescindible. Para que vale o cine, Jorge? Para que vale o cine? A ver, eu diría, ten que ser moi diferente a visión individual, a visión persoal, que a visión de país. Quer dizer, eu entendo que en un momento de crise, que entendo, bueno, e comparto completamente, eu se estou moi xusto de diñeiro, obviamente, o cine o primeiro que cae. Quer dizer, o cine é calquera consumo de ocio. Cae, pero nun segundo. Como país, é outra cousa. Como país non podes deixar que caia. Quer dizer, tens que intentar ter unha visión un poquinho máis de futuro, pero dicir, que industrias poden xerar, teñen máis capacidade para xerar traballo, para xerar valor engadido. Eu diría que as industrias culturais en xeral están nesa liña. Bueno, estamos falando de cine, estamos falando de decisións políticas. Jorge, eu ti como director non sei se crees que é especialmente inspirador este momento no que estamos a hora de crear universos trasladables ao cine. Non, pero que tamén é certo que nunca me gustou esa idea de que nos momentos de crise xurde de inspiración. Dis, non, sinceramente, non. Quero decir... Pero ni siquiera como argumento de denuncia do que está acontecendo, o sea, un cine máis social nestes momentos... Poden xurdir un montón de historias, e realmente sí que o cine e toda a arte narrativa nace do conflicto, nace do drama, necesita do drama, conflicto para sair, e de repente, coa crisis económica, están saindo e van sair historias, quer dizer, miras en Estados Unidos a cantidad de películas que van sobre xente que pasa fatal indo ao médico por non ten diñeiro para pagalo. É dicir, os problemas poden xerar bo cine, pero en xeral eu diría, mellor vivir fora de crisis económicas. No, bueno, claro, sí, efectivamente. Eu falaba tamén do cine como removedor de conciencias, como ese papel tamén que en algúns momentos da historia moi notables xogou tamén trascendendo, por suposto, o entretemento, non? Eu creo que sí, que realmente, pero o que pasa é que é moi difícil eso que ti dis, é dicir, bueno, o afán creador nun momento de crisis e sobre todo para sair adiante, pois hai solucións personais, se crean novas formas de comunicación intentando ser máis directos ou desesperado, pero incluso para denunciar, é dicir, calquera cousa que se faga é carísimo, é carísimo, é dicir, que montar unha obra de teatro dunha persona é carísimo legalmente, e montar unha película de dous actores é carísimo, e distribuílo, entón é un círculo vicioso todo, é dicir, non podemos separar unha cousa da outra. Que houve mellor unha época un pouco máis acomodada no sector do cine e en certos artistas, pois pode ser, pero tamén era o que o mercado pedía, é dicir, os pisos agora baixan e as casas, pero o mercado nun momento dixo que aquilo que valía tanto e se pagaba, e era un pouco a oferta. Claro, e o mellor a xente asocia tamén os actores, por exemplo, con determinados actores que son os que poden vivir millor, cun certo luxo, digamos, e identifican a toda a profesión con eses actores. Claro, pensa que en Galicia, ao mellor, si temos un exceso, pero, bueno, eso decide cada quen e o público que ve a cada actor, pero ao mellor hai 500 actores ou 400 que intentan abrirse un camiño, que ao mellor podan vivir ben desa profesión 100, pois, ou 200, pois será, pero, e aparte, hoxe en día é unha loita continua, eu non creo xa na xente, nas grandes estrelas sí que se poden manexar grandes cantidades, pero demais...
Bueno, falábamos de si este momento de crise económica é inspirador para o cine, para nós, para Lois Balado, que habitualmente fai esa sección que temos o remate do programa, que te chamamos Out the Record, é moi inspirador, porque a verdade, personaxes como Cristóbal Montoro xa poden comprender que é unha auténtica mina a hora de facer comentarios ao respecto. Así que queríamos coller algúns dos personaxes que nestes momentos forman parte da escena política e identificalos con algunhas das cintas máis coñecidas, que están na memoria de todos. Imos velo. Que los políticos de este país tienen un gran potencial cinematográfico está fuera de toda duda, sobre todo ahora que la política está llena de tipos duros. La ruindad en la política tiene un límite. ¿Lo tiene claro? No vaya a ser. Aunque eso sí, ya lo vimos en Scarface en esta escena del jardín, por muy duro que sea uno, siempre hay un pez más grande, sea cual sea el jardín. Aclaremos una cosa ahora mismo. Nunca en mi vida he hecho daño a nadie que no se lo tuviera más que bien merecido. ¿Lo entiendes? Solo te lo diré una vez. A mí no me jodas. No intentes nunca joderme. El cine español debería especializarse también en el género judicial, porque anda que no tendríamos candidatos al reparto. No he perdido la fe en ti, así que voy a darte una última oportunidad. Sácame de aquí y que retiren todos los cargos antes de las 6 de la mañana. ¿O qué? Voy a volar todo por los aires. Voy a acabar con esta puta justicia de mierda. Va a ser apocalíptico. Aunque, ojo, también hay materia prima para el género dramático. Tanta decepción tenía que servir de algo. Estoy acabada, ¿no? No lo entiendo. ¿Qué ocurrió? ¿Por qué pasó esto? Feijóo, por su parte, podría protagonizar casi cualquier papel. Su bandera, la austeridad, le da todas las papeletas para interpretar a un personaje de Dickens o Mark Twain, pero creemos que sería desaprovechar sus habilidades lingüísticas, así que proponemos otra cosa. ¿Qué te pasa? Oh, ya habías acabado. Contesta. Tain. ¿De qué país eres? Tain. ¿Hablan mi idioma en qué? Tain. ¡Mi idioma, cabronazo! ¿Sabes hablarlo? Y a Rajoy, que siempre lo hemos visto como un Casanova de la época dorada de Hollywood, María Dolores de Cospedal es una mujer excepcional. Ella ennoblece la vocación de servicio público, la persona que nunca me dijo que no. hoy, tras tantos y tantos diálogos de sordos en el Parlamento, pensamos que quizás le pegue más el cine mudo. Aunque seguro que de esta película ya están más que cansados. En fin, la inspiración que recibe Lois Balado destes personaxes que forman parte da política e que relacionamos co cine. Pedíamos tamén aos nosos invitados desta noite un pequeno xogo que ten que ver cunha identificación tamén de tres políticos moi coñecidos por todos, con moita influencia nas vidas de cada un de nós, que a ver a quen se lles parece. Empezamos por ti, Miguel Anxo, que creo que tiñas a encomenda de establecer algún paralelismo con Xosé Manuel Beiras. Bueno, eu pensei no cineasta en Godard, en Jean-Luc Godard. Sí, porque Godard é un personaxe, un cineasta, non que primeiro cambiou a historia do cine, cambiou a forma de narrar, e divide os cinéfilos en dous bandos, non? Os que o queren moito e os que odian moito, non? E que ademais son persoas así con uns puntos xeniais, non? E realmente, pois, grandes, bueno, creadores, non? O Godard no caso do cine que sigue con 80 e pico anos rodando e rodando moi ben, e logo Beiras comezou en plena forma, non? Entón me parece un... Paralelismos interesantes, estamos vendo imaxes aí de Godard. Morris, creo que ti tiñas a difícil tarefa de atopar paralelismos con Alberto Núñez Feijóo. Non era fácil, porque Feijóo... Bueno, hai un actor en concreto aquí en Galicia que sempre intentamos botar man del,
por o parecido físico na cara, e o pobre sempre escapa como... Luis Zaera. Luis Zaera, efectivamente. Idénticos, ese foi o primeiro que se me veu a mente, pero... Logo pensei, me resulta moi difícil, pero pensei na película de... Bueno, o mundo de Hitchcock e das intrigas e todo isto con Feijóo me suxería moito. E a película en concreto de La ventana indiscreta, ese personaxe magistral de James Stewart, que está inmobilizado nunha cadeira de rodas, me parecía un bo paralelismo que está vendo a realidade a través duns prismáticos e unha ventana, e entón el se move, sobre todo referencialmente ao que fan os demais, non? E entón veía Feijóo un pouco nun personaxe así, bueno, a ver, onde dan un paso adiante e atrás, e entón eu sí que digo algo. Sí, señor. Pois rematamos contigo, Jorge, que creo que tiñas a encomenda de establecer paralelismos con Mariano Rajoy. E pensei que iba a ser fácil, pero a verdade que logo costume... Sí, pero me decís, ten que haber algún secundario que se aparte da base de que ten que ser un secundario. A mí, sí, pareceme, recordábame, así de inicio, pensei máis en personaxes secundarios deste tipo de personaxe, pero non atopei. Entón, acordeime de un personaxe de Superman, que físicamente se parecía moito, pero non ten moito que ver, que era un dos tres que aí estamos vendo. Que son expulsados. Sí. Sí, que se parecen físicamente moito. Entón, logo busquei parecidos, atopei alguna cosa curiosa, tipo o seu brutal parecido con Lovecraft, co escritor de terror, que son, pero son exactamente iguais, son clavados, pero non teña nada que ver, obviamente, tampouco espiritualmente. E espiritualmente, entón, pensei, o único que se me veu... Aí estamos vendo a Lovecraft. O mentón, efectivamente. Pois llevar barra. Sí, señor, sí, señor. Que é polo do misterio, non? Polo do terror. E logo o que pensei foi un pouco no mundo en El Padrino, o personaxe de Fredo, personaxe que todo o mundo ao seu redor anda moi estresado, todos moi arriba, e el de repente un tipo tranquilo que intenta vivir a súa vida plácidamente e non lle deixa o mundo que rodea. Entón creo que... Pois estupendas comparacións, a verdad, as tres, dá gusto... Oye, por certo, felicitar aos montadores, os editores desa montaxe. Non fales tanto en plural, porque o mellor hai que falar en singular. Bueno, pois felicitacións. Non es balado que un absoluto crack, efectivamente. Moitísimas grazas, de verdad, por acompañarnos esta noite. Espero que tocáramos algunha tecla do que estades vivindo. Viva o cine, por favor, que siga vendo cine e boas películas. Graciñas, boa noite. Imos facer unha pequeniña pausa de publicidade. A volta seguiremos falando, por desgracia, non de ficción, sino de auténtica realidade, cousas que están acontecendo en España nas últimas horas, e declaracións tan controvertidas como a que hoxe saiu da boca de Emilio Botín. Parece que aquí vai todo estupendamente. A volta de publicidade. El Auditorio de Vigo se queda sin luz. Su construcción costó 87 millones, 30 fueron aportados por la Xunta y el Ayuntamiento. 2 años después el dinero ya no les llega ni siquiera para pagar la factura eléctrica.